Ben, imos comenzar mientras a ver se amañamos a conectividade do aparato que seríamos nós co que teñen aquí. Para que Xosé Cus poda usar unha serie de proxeccións. Bueno, benvidos e benvidas a todas e a todos. Muchísimas gracias pola vosa asistencia. Boas tardes a casi noites. E, en primer lugar, permitidme que agradezca a dirección da delegación da ONCE en Vigo, porque todos foron facilidades para que o uso deste local. A verdade é que se portaron magníficamente. Ben, este acto está organizado, como ben sabedes, polo Ateneo Atlántico de Vigo. É posible, porque vexo moitas caras novas, hoxe que haxa xente que non coñeza o que é o Ateneo Atlántico. O Ateneo Atlántico, brevemente, xa levamos escasamente un ano e medio de funcionamento. É unha asociación cultural e social de plural e absolutamente libre, conformada por xa casi que 300 persoas de Vigo, da comarca, e que de diversa procedencia ideolóxica, profesional, e que pretendemos potenciar un lugar de encontro que sirva de reflexión, de compartir o que cada quen trae de todo o seu andaño pola vida e propiciar diversos campos de actuación desde o punto de vista cultural, social e científico. Levamos a máis de 60 actos de diverso tipo, desde excursións, de debates, presentacións de libros, ciclos de cine, e temos un sistema que non chamamos o estado da cuestión para afrontar aqueles temas que a sociedade queremos que lles preocupa, desde o ámbito cultural e social hasta o momento. Xa fixemos reflexionando sobre os espacios culturais que hai en Vigo e a utilización dos mesmos, sobre todo do marco. Fixemos outro sobre a cuestión do estado da música en Vigo, de as artes escénicas, outro sobre a sanidade pública en Vigo, e hoxe afrontamos outro aspecto que, pola presencia que aquí hai, que evidentemente acertamos, que é a preocupación de amplias franxas da sociedade sobre a política social, a cohesión social, o benestar, a exclusión, a pobreza. Somos moitos os que non nos agrada vivir en unha sociedade que unha boa parte da mesma vive na opulencia, no despilfarro. Outros moitos vivimos nunha suficiencia do benestar, pero tamén son moitas e moitas persoas nesta cidade, en toda Galicia, no mundo, pero centrándonos en Vigo, que viven na pobreza por no límite da mesma e na exclusión social. Ben, é posible que vostedes en falla algunha presencia, que non quede ninguna dúbida que non deixamos de invitar. Alguna xente que non está aquí é porque non quiso. E tamén teño que decirvos que na organización do acto topamos bastantes atrancos, en xeral. E hasta aquí leo ou debo ler. Por suposto, agradezco ás persoas invitadas aquí, como non. Iré presentando máis polo miúdo a cada unha delas, e o estado da cuestión o temos da seguinte maneira: adaptámolo a cada tema e as circunstancias e as posibilidades do espacio e das persoas. Pretendemos traer a diversas persoas que entendan do asunto en cuestión, e despois desa expresión entre elas abrimos un turno aberto hasta que o tempo termine. En primeiro lugar, nesta ocasión, temos tres relatores que falarán entre 10-15 minutos. Temos a xefa territorial de Política Social, Marta Iglesias Bueno, a que agradezco eternamente. Vos falo outra vez de ti. Antón Bouzas, ben coñecido por todos nós, dos ninguéns.
e Xosé Cuns, que vai empezar a falar da plataforma galega da loita contra a pobreza. Depois temos 4 persoas en espera de que chegue a representante de Más Social, que é Ángel Olguera, presidente de Ogami, unha confederación de asociaciones por la integración de discapacitados. Está Silvia Pérez Freire, que é unha socióloga comprometida, especializada, doutora en sociología, especializada en cuestións de maltrato e de violencia de xénero e contra a trata. Está Ana Pardo Provivenda, unha asociación dedicada a cubrir, a lutar e a procurar superar os problemas da vivenda como un elemento fundamental, principal para unha posible inclusión social. E temos, personalmente, agrada un montón presentar a Rosa Alonso, unha sempiterna traballadora social en Vigo, a que debemos muitísimo, que despois nos ilustrará con súa experiencia inmellorable. Sin máis, que creo que se me estendo bastante. Bueno, sí, unha cousa. O Ateneo Atlántico é unha asociación absolutamente libre, sin ánimo de lucro. Hasta agora fixemos uns 60 actos sin ninguna subvención, de ningún tipo, sin ninguna axuda. Exclusivamente esos 5 euriños que as socias e os socios pagan cada mes. E ainda temos algo de superar. Pero eso non quere decir que estaría magníficamente que os incorporades personas que amosan unha certa sensibilidade por súa presencia aquí, que se suman a esta aventura que é o Ateneo Atlántico e contribuyamos a poder seguir camiñando con unha libertade absoluta que solamente deciden os socios e as socias do mesmo. Invitábamos de que nos papéis que hemos distribuído están ali a posibilidade de incorporación ao mesmo. Sin máis, que xa me estou tendo demasiado, Xosé Cuns, que ven de Santiago, que agradezco non sabe canto, con un esforzo que sei que está a facer, vai a presentarnos unha radiografía da situación da política social, da exclusión social, da pobreza, el representante o presidente, director da plataforma galega de loita contra a pobreza, e vai a facer unha radiografía global, non vai a centrarse en Vigo, sino de todas maneiras as claves son moi similares, e aquí agrupadas por ser unha cidade próxima a Portugal, lugar de encontros de centro rural, pero as claves deben ser moi similares. Nos ilustrará con toda a información que ten. Non sei se xa estamos en condicións, pois parece que sí. E empezamos por él. Despois Marta Iglesias concretará a política institucional de asunto aquí en esta comarca, en Galicia, e Antón Sánchez entramos na concreción en Vigo. Pois pasamos a señora Paz. Bueno, pues boas tardes a todas e a todos e moitas grazas ao Ateneo polo convite. Como decía Emilio, bueno, a miña idea é dar unha visión un pouco xeral sobre o que vemos dende a Rede Galega contra a Pobreza, dende a APN Galicia, da situación da pobreza e exclusión social en España e en Galicia. Un pouco as pinceladas e os principais problemas que dende a nosa rede, a APN é unha rede, unha federación de entidades que agrupa neste momento a 26 entidades do que se chaman de primeiro nivel que traballan contra a loita e a pobreza e a exclusión social en Galicia. Aquí en Vigo, por exemplo, temos Emaús, está Cáritas Vigo, está Cogami, está Down, prácticamente de todos os eidos de actuación, Juan Soñador, un montón de entidades. Por lo tanto, o que tratamos na nosa rede de facer un traballo de incidencia política. O que non poden facer as entidades por separado, presión política no que mellora a calidade de vida das persoas cas que se traballa, pois o delegado intentan que o fagamos dende a rede, un enfoque sempre de incidencia propositiva. Somos un estilo de incidencia de pancarta ou de traballar na movilización, non é eso, sino de incidencia basada en documentos, basada en traballar cas administracións públicas e especialmente traballamos ca Xunta de Galicia e a nivel estatal e europeo, non temos traballo de incidencia política no eido local.
non, ese traballo deixamos as entidades membros. Por lo tanto, eu non me vou a meter, nin vou a algún dato darei da situación en Vigo, será, pero non me vou a meter no que há, porque quen a coñece son o resto de personas que están aquí e vostedes despois a falar, senón, pero creo que os problemas, como decía Emilio, a nivel xeral, que hablan, creo que se van a repetir, ¿no? Entón, casi vou dicindo cando, para que pasedes, que vou indo, pasa un pouco a miña idea falar de tres ideas, un pouco ter unha visión xeral do que é a pobreza e a desigualdade, logo falar un pouco de dous agravantes que nos últimos 2-3 anos estamos comprobando que especialmente perxudican dende logo as persoas en risco de pobreza ou exclusión social, pero tamén as entidades, a burocracia e o que é o crecente discurso do odio e de culpabilización das persoas en situación de pobreza ou exclusión. E despois, un pouco as demandas xerais que agrupamos, que coinciden que en 4 Cs, ¿no? Compromiso, coordinación, causas, civil, de diálogo, un pouco as propostas que se xuntan para intentar disminuir ou avanzar na loita contra esta situación. Dito isto, pasamos un pouco a... Temos que empezar cunha pequena boa nova, a hora de falar do que é a evolución da pobreza e exclusión nos últimos anos, porque asistimos en España e en Galicia a que no último dato as persoas en risco de pobreza ou exclusión social, este é un indicador da Unión Europea que custou anos de demanda, pero ao final conseguiuse que todos os países da Unión Europea mediran igual o que é a exclusión e a pobreza. Antes cada un tiña diferencias. Por lo tanto, falamos deste indicador, ¿no? Que incluye persoas en situación de pobreza estricta, é dicir, aquelas persoas que perciben menos de 710 euros ao mes o ano pasado. Falamos de outro indicador que é cantas persoas traballan como mínimo un 20% nun fogar traballan por conta allea, por tanto estaríamos de menos de 8 horas, traballan como mínimo, e outro factor, outro que chamamos carencia material severa, que é medir outros aspectos máis complexos, cantas persoas poden asumir un pago imprevisto. O pago imprevisto é pagar unha extracción dentaria, é dicir, iso é o que falamos, este tipo de pagos, pagar a súa hipoteca, pagar a cuota de aluguer, poderse permitir unha semana de vacacións ao ano, é dicir, unha serie de indicadores, de 9 indicadores, que se non se cumplen 4 desos 9, se entende que unha persona, unha familia está en risco de pobreza ou exclusión social. Iso é o que falamos cando falamos desta Europa. Se falamos deso, o primeiro é, hai relativas boas noticias, e as veces das entidades abusamos das malas, pero hai que partir cunha inicial boa noticia, tanto en España como en Galicia, nos últimos 2 anos, se reduciu as persoas en risco de pobreza ou exclusión social. De unha de cada 3, como había aí 3-4 anos en España, unha de cada 4, sempre estivemos mellor en Galicia, a situación é mellor que no resto do Estado. De haber unha de cada 4 en Galicia, pasamos a unha de cada 5, data do 20,6%. Estamos asistindo a unha mellora da reducción das persoas en risco de pobreza e exclusión social. Ainda así, hai 12.300.000, se non me equivoco, que non o ves ora ben, o sea que eu estou falando de memoria, me corresides, e en Galicia estaríamos falando de cerca de 610.000 persoas que están en risco de pobreza e exclusión social. Esa é unha boa noticia en Galicia, en España, e tamén unha boa noticia en Vigo. É dicir, non se ve, pero vos lo comento, un pouco os últimos datos do Instituto Galego de Estadística, entre 2016 e 2017, os últimos datos que hai, a pobreza reduciuse dun 22% a un 17%, unha baixada realmente importante. O cal, me dicía algunha xente aquí de Vigo, que empeza así, saberás como te canean algúns, te van a dar para tal, pero certo é que hai que recoñecer tamén, ao final partimos dunha situación positiva, o cal hai que felicitarse tamén a administración, felicitarse tamén a movilización social en Vigo, as organizacións, ao final hai unha mellora. Non só non melloraron a recuperación, sino que en España aumentou en 300.000 persoas máis, hasta os 3.200.000 persoas, e en Galicia tamén hasta as 190.000 persoas. Por tanto, esa é unha, cando falemos de cronificación, falemos de tal, si é unha das claves e que é extremadamente preocupante, e que logo podemos entrar a ver como corrixilo e como afrontarlo. Os que pasaron a estar en pobreza na crisis, melloraron coa creación de emprego, coa situación si está mellorando, logo falaremos da calidade do emprego e de que tipo de emprego é, pero que non está mellorando, polo menos no que debería,
son as persoas en pobreza severa. Non melloran tampouco, hai que distinguir sempre, e é imprescindible falar de feminización da pobreza. Se reducía a pobreza, sí, pero a dos homes. E en Galicia, en concreto, pues, disminuiu no ano pasado en 30.000 personas os homes que salían de situación de pobreza, pero aumentou en 20.000 as mulleres que aumentaron en situación de risco de pobreza. É dicir, a salida da pobreza é, como se é unha constante salvada nos anos da crisis, pero, como se ve en España e en Galicia, non está a beneficiar as mulleres especialmente, que é un aspecto que cada vez preocupa máis. Non está a beneficiar tampouco, pasa tamén esa, inda que non ve que simplemente yo explico, se o falamos por tramo de idade, non beneficia a recuperación económica, está beneficiando as máis perxudicadas durante a crise son, por este orden, primeiro os mozos e mozas entre 16 e 29 anos, con tasas cercanas ao 35% de pobreza ou exclusión. Os seguintes son os nenos e nenas, con tasas do 28 e 30, e a partir de aí os seguintes tramos de idade. Os que menos empeoraron durante a crisis, e na que agora están perdendo, son o que ven abaixo de todo, que son as persoas maiores de 65 anos, porque as pensións, aínda que apenas variaron o seu importe, pero ao final sí se mantiveron, o resto a maioría se empobreceu, pero as pensións, cando menos non baixaron, non subiron o que tiñan que subir, pero cando menos non baixaron, e iso se nota. Pero o grave, o preocupante, é o aspecto de que os mozos, mozas, nenos e nenas son os que empeoraron máis durante a crisis e que non están reducíndose ni mellorando a súa situación de vida. Co cal entramos nun fenómeno que os que vimos de traballar en cooperación ao desenvolvemento se chama transversalidade da pobreza, é dicir, herdar a pobreza, que é moi complicado sin intervención directa pública e con fondos, con sanidade, con educación, que se teus pais foron pobres, dices as pobres que os teus fillos, se non hai intervención, e os teus netos sean pobres. Eso Cáritas o ten moi estudiado no seu informe FOESE, estudia que un 80% das persoas, das familias que hoxe viven en pobreza, o máis probable é que os seus fillos e os seus netos sigan nesa situación de pobreza. Vale? Co cal esa, mulleres, mozos e mozas e nenos, a partir de aí, e o seguinte, pasa por favor, e o seguinte aspecto, tamén hai que ter un factor de pobreza actualmente é ter nenos ou nenas. Ter fillos ou fillas é un factor de agravamento da pobreza. En términos xerais é así, pero é especialmente grave, gravísimo naquelas familias que se chaman monoparentais, é dicir, naquelas na que hai un adulto, unha persona maior, cuidando de un ou varios nenos. Realmente, non lle chamamos na rede e en entidades familias monoparentais, sino que lle chamamos monomarentais, porque o 80% destas familias, 8 de cada 10 son mulleres, están encabezadas por unha muller. Aí estamos falando de tasas en España de cerca do 50%. A mitade destas familias na que unha nai cuida solas dos seus fillos está en situación ou risco de pobreza. E ese sí é un fenómeno que sí preocupante especialmente. De feito, a Xunta de Galicia, por iniciativa da última que fixemos na campaña electoral e se aprobou, ten pendiente facer este ano, fará, e por menos ese compromiso, facer un plan específico contra a pobreza monoparental. Vale, co cal, esa idea sería tal, e con isto que comentaba, decir algo que cambiou nos últimos anos e que ese é un dogma que moitas veces sigue de que non hai mellor política social co emprego, é dicir, se conseguimos emprego as persoas se irán da pobreza, eso xa non é así. O emprego é necesario, é imprescindible, pero xa non é suficiente, é dicir, o 14% das persoas que perciben que están traballando por conta allea están en situación de pobreza, perciben menos de esos 755 euros ao mes. Calquera que coñeza algo do mercado laboral sabe que, e máis cos persoas que traballamos nas entidades, esa dificultade para conseguir empregos de calidade, un emprego que, como mínimo, polo salario mínimo, ser mileurista e 5, 6, 7 anos era unha vergonza, ou se ser mileurista para moitas persoas, e máis as jóvenes, é unha aspiración. O empeoramento dos niveles de emprego é unha dificultade engadida, especialmente para as persoas en risco de pobreza ou exclusión social. Esa sería así comentado por encima unha visión, é dicir, se reduce a pobreza, pero non se reduce os que peor están. As persoas en pobreza severa empeoran, non se reducen as tasas de pobreza nas mulleres, en mozos e mozas e nenos non hai, e tampouco tamén nas mulleres que cuidan solas de fillos ou que teñen un factor agravante. Temos aí que citar tamén dous aspectos, é dicir, que sempre que falamos de pobreza temos que falar de riqueza, sería algo que nas entidades cada vez decimos máis, do aumento da desigualdade
crecente en España foi un dos países no que, tras Rumanía, donde máis creceu a desigualdade, é dicir, a diferencia entre rentas altas e rentas baixas na Unión Europea nos últimos 8 anos. É dicir, o aumento de diferencia entre os que máis perciben e os que menos tamén é un factor importante, é dicir, ter en conta. Por tanto, sin afrontar desigualdade e o que implica de ter ingresos públicos, de ter ingresos para políticas sociais, dunha recaudación fiscal decente, como mínimo igual que o resto de países da Unión Europea, pues é moi complicado ter medidas efectivas de loita contra a pobreza. Para loitar contra a pobreza, o mellor xeito, obviamente, é ter cartos. Por tanto, non nos hai. Comentaba dous agravantes nesta situación tal, que un pouco se resumen tamén nesta diapo sobre desigualdade. Pasa por favor en tal, para que si eso si paramos en... Un é este, estas son todas as medidas, dalle outra vez, que hai un pouco para unha persona que está en situación de pobreza e exclusión a nivel en España. As contamos e máis ou menos a mellor pode chegar, eso calquera traballadora social que este aquí sabe, a infinidade absoluta de medidas de todo tipo, condicións, requisitos, todo o aumento que hai detrás de burocracia de xestionar este tipo de axudas é un factor que agrava notablemente, desde logo, a situación das persoas en pobreza e exclusión. Nos nosos encontros de participación de persoas en risco de pobreza inventaron un término que se chama violencia administrativa. Yo non sei se o teño por aquí, pero lle recomendo un libro que acaba de salir hai pouco dun escritor, se chama Sara Mesa, digo antes de que chama Silencio Administrativo, que conta, é moi pequeno, pero conta como se lle ocurriu axudar a unha persona que vivía na rúa en Sevilla. Pero non debe ser tan difícil que axuden no concello, que axuden como unha renta mínima, unha risga aquí, bueno, pois como sería para facer, pois conta nun estilo novelado, nun estilo que non é, bueno, que é, e non ten moito sentido que empece con el proceso de Kafka. Empece, a introducción sea falando del proceso de Kafka. É dicir, eu non vendo porque eso que está perxudica notablemente, que as persoas teñen que estar moitas veces detrás de mostradores en vez de buscar emprego, ou debe de ter o seu proxecto de inclusión, e iso ao final dificulta, e para as entidades dificulta especialmente. Tamén porque ao final estamos nas entidades sociais facendo papeles, justificacións, en vez de dedicarnos a traballar cas persoas que para o que nos pagan e para o que temos, para que sea a vocación de traballar cas entidades. Pois unha primeira, esa agravamento, pero que me queda un minuto, e a seguinte sería, bueno, o de Kaman tamén, e a seguinte ten que ver con algo máis complexo, pero que é unha ca culpabilización dos colectivos e das persoas. Asistimos, xa nos últimos anos se agravou, pero nos últimos 20 anos, a un tema da privatización, da individualización dos dereitos, é dicir, a unha tendencia política de decir cada un temos que buscarnos a vida. Por lo tanto, se usted non se busca la vida, non se esfuerza, entonces, pues, é culpable do que lle pasa. Eso que é unha constante dos últimos 20 anos e que percibimos nas entidades, esa culpabilización, agravouse notablemente, e sobra decirlo aquí, o que vemos en redes sociales, ou o que vemos con esa culpabilización, ese enfrentamento de colectivos e entre personas. É dicir, como pasa que hai pobreza porque nos roban as axudas os inmigrantes. Hai pobreza porque, ao final, toda esa culpabilización e enfrentamento entre colectivos e entre personas, que ao final é unha das boas noticias do ano pasado, que recibira a filósofa Adela Cortina o premio de recoñecer a palabra porfobia, de inventar unha palabra para definir odio ás persoas en pobreza e exclusión social. Ese odio perciben e o detectamos nas entidades todos os días, cada encontro, que se percibe, e non hai distinción entre colectivos aí. Os inmigrantes efectivamente perciben, as mulleres en situación de pobreza, é dicir, non o tuveras, por tanto, aguanta, é dicir, as que son maiores sodes uns aproveitados que están chupando todas as pensións que debíamos ter as persoas mozas. As persoas mozas sodes uns vagos non traballades, entonces espabilade como espabilamos nós. Calquera colectivo, as persoas con discapacidade están desforradas e tal, e ao final, se te toca, pois non teño por que pagarte eu obras de accesibilidade, porque cada un le toca lo que le toca, entonces a ver por que teño que pagar eu. Ese discurso continuo, cando xuntamos a persoas en risco de pobreza e depresión, é crecente e nos preocupa especialmente. Remato con 4 ideas para simplificar como defendemos o traballo. Pasa, por favor. Pasa. Aquí, anterior. Resumindo, que medidas para un pouco orientar o diálogo tamén o que reclamamos continuamente en todas as eleccións e en todas as institucións, que son as que empeza por 14. Compromiso sempre chamamos compromiso tanto en orzamentos como en planificación.
Por tanto, para loitar contra a pobreza e exclusión fai falta orzamento, e aí nos últimos anos tamén houve un aumento de fondos notable para a Risga, por exemplo, e houve tal, pero tamén reclamamos planificación. O corto plazo na loita contra a pobreza non sirve absolutamente para nada. As subvencións anuais non sirven prácticamente para nada e son un despilfarro absoluto de fondos. Funcionan as medidas que duran 2, 3, 4 anos, que permiten estabilidade, que se poden acompañar de exigencia de resultados, pero as medidas a curto plazo, esas convocatorias que salen en setembro para resolverse en outubro, que hai que justificar actividades antes de... Ao final é unha perda completa de fondos e non sirve para nada. E esa dividir tantas actividades e tantas medidas diferentes, ao final non ten aspecto. É dicir, que compromiso nestes dous aspectos. Coordinación, que é unha palabra que sempre sale en todas as reunións, pois coordinación dentro do Concello ou da Xunta, pois dentro do Concello, aquí seguro que non ocorre, pero noutros concellos os de emprego e os de política social apenas se falan. Aquí seguro que non é así, que hai unha comunicación constante e continua. Na Xunta de Galicia hai unha comunicación constante e continua entre vivenda, política social, emprego, e tal. E porque hai xente pedaleando todos os días para asegurar esa coordinación. Dentro das organizacións, dentro das administracións, entre administracións, a Xunta, cos concellos, can diputacións, é imprescindible, e cas entidades sociais. Non somos só para recibir subvencións, sino que somos parte de moitas do servicio público e de servicios sociais, e así nos defendemos. Causas, non entendemos traballar a pobreza, sino é afrontar as causas, sin procesos de inclusión. Respetamos moito as entidades de APN, moitísimo, voluntarios, voluntarias que traballan por sempre recollendo alimentos ou traballando activas, é admirable en moitos casos, pero como se soluciona a pobreza é pensando dentro de 2, 3 anos como evitamos ter que seguir dando alimentos a unha familia. Como facemos para que perciba unha renta mínima, unha risga, e co decreto da risga vamos ter unha oportunidade de seguir traballando nese sentido. Como facemos para que as causas que motivaron que unha familia este en pobreza non se volvan a repetir. Traballar polas causas da pobreza, senón, pois é pedalear continuamente, traballar, pero apenas un resultado. E por último, diálogo civil, que xa citaba antes, é dicir, bueno, pois recoñecer que as entidades sociais, agrupadas con estrategia, con traballo, con experiencia de traballo, con profesionalidade, bueno, pois teñen a necesidade de estar implicadas no diálogo, na comunicación cas administracións públicas e non como meros asentes perceptores de fondos ou vender, bueno, por tanto, ese é un papel que reclamamos. Deixo só cunha diapo ao final, deixo pongo ao final de a seguinte, por favor, a seguinte, a ver se esa. Simplemente vos la deixo, porque collín un pouco os datos do IGE da enquisa de estructural do Fogares para ver un pouco comparando en cidades por si vos servía para Vigo, máis alá dos datos de pobreza, AROPE, de percepción. Si me sorprendeu moito, porque non sabía ese dato, de que Vigo é a cidade galega na que máis hai que pagar tanto pola aluguer dunha vivenda como por pagar a hipoteca de vivenda. Co cal, a problemática de vivenda está engadida, é outro factor agravante e tal, pero en Vigo, para a miña sorpresa, porque descoñecía o dato, é dicir, pero é das cidades galegas co cal ten unha das nosas demandas das persoas é a vivenda é o primeiro. Bueno, pois en Vigo ten unha especial significación a vista dos datos. Vale, veña, pois moitas gracias, o deixo aquí. Perdonad, non sei se me estendí. Sí, moitas gracias, José. Alguna xente está de pé. Aquí diante hai algúns sitios, pues, si queredes sentaros con tranquilidade. Bueno, ben, agora topelle a Marta Iglesias Bueno, xefa territorial de Política Social da Xunta de Galicia aquí en Vigo. Ela é membro do Consello Social da Universidade, en representación da Xunta de Galicia, e tamén foi concelleira aquí no Concello de Vigo. Non sei se sigue sendo diputada provincial, foi tamén diputada provincial. Bueno, a ela, cando conectei que interesábanos que pudera falar e informarnos das competencias que dirixe, que xestiona ela, os recursos con que conta, en que invisten, como se coordina, palabra reiterada, coas institucións e coas asociacións, as dificultades que atopa, e se, con súa experiencia, pois vai topando solucións. Muy bien, pues muchísimas gracias por la invitación.
Buenas tardes a todos y sobre todo agradecer al Ateneo Atlántico por la creación de este espacio independiente donde poder compartir tantas opiniones y experiencias de distintos temas. Quiero agradecerle además que tengan esa actividad frenética de 60 actos en un año, porque parece que esos 60 actos fueron en más tiempo, pero fueron en un año, con lo cual hay mucho trabajo de la directiva detrás y por eso los quiero felicitar. También gracias por la invitación a la Xunta de Galicia para hoy hablar de la situación de bienestar y de pobreza en nuestra ciudad. La pobreza es una situación de no poder satisfacer las necesidades físicas, psíquicas, básicas de una vivienda, de una vida digna por falta de recursos como la alimentación, la vivienda, la educación, la asistencia sanitaria, el agua potable o la electricidad. Las administraciones públicas tenemos la obligación de establecer planes, medidas y destinar gran parte de nuestros recursos a solventar esas carencias, esas situaciones de pobreza que se producen, como decía, en nuestra sociedad. La recuperación económica ha dado un leve respiro a las familias españolas, insuficiente aún, pero los hogares aumentaron sus ingresos anuales en un 3,1% con respecto al año anterior, mientras que en el medio por persona se elevó a los 11.074 euros, un 3,4% más. También se ha reducido el índice que mide el riesgo de pobreza, que la Comunidad Gallega ha bajado de un 19,4 en el 2015 a un 18,7 en el 2017, mucho más bajo que la media estatal del 21,6%, según los datos recogidos en la encuesta de condiciones de vida del INE. Es una estadística para la esperanza, aunque tampoco oculta una realidad con más oscuros que claros. Es verdad que uno de vosotros, uno de una entidad, decía el otro día, que es verdad que se está reduciendo el número de personas en riesgo de pobreza. Pero en Galicia, que queda todavía una bolsa muy grande de unos 100.000 hogares que se encuentran en una situación difícil y que, bueno, pues estas asociaciones, pues el año pasado, en este caso, pues habían hecho 42.000 actuaciones de todo tipo para ofrecer ayudas a los hogares más desfavorecidos. Y este mismo señor decía que lo que es verdad es que ya no hay ese aluvión de gente que había en la crisis entre 2008 y 2010. Y yo creo que esta es la realidad que palpamos todos. La situación de Galicia también es mejor que la de otras comunidades en indicadores clave como la de los hogares que llegan con mucha dificultad a fin de mes. Solo el 5% de los hogares gallegos, lo que supone un total de 19.672 en números absolutos, se encuentra en esta situación, frente a 9,5 de la media nacional. Otro de los parámetros en los que Galicia ha mejorado, como es el de la privación material severa, que se redujo casi a la mitad, para pasar de un 4,1 a un 2,4%, mientras que en el conjunto de España esta tasa solo se redujo en 0,5 puntos, de 5,5% al 5%. Y con este escenario es con el que está trabajando la Xunta de Galicia. Recientemente la Consellería de Política Social presentaba el Plan de Atención a las Personas sin Hogar 2019-2023 que pondremos en marcha los primeros meses del 2019, que contará con recursos presupuestarios y medidas concretas para dar respuesta a esta situación. Este plan, que tendrá un enfoque preventivo y una perspectiva de género buscando la implicación de todas las administraciones y, por supuesto, las entidades sociales, precisamente para ofrecer una respuesta coordinada, esa coordinación de la que hablábamos antes y que es tan importante. Además, entre sus iniciativas, el plan estará centrado en el acceso a la vivienda, que garantiza el hogar como punto de partida para la inclusión. Creemos que todos estamos de acuerdo que para esa inclusión lo primero es tener una vivienda digna. Enmarcamos este futuro plan en el trabajo que está llevando a cabo por parte de la Xunta de Galicia para garantizar el acceso a la vivienda de todas las personas, en especial a aquellas que están en riesgo de exclusión social. Me refiero a la red de oficinas del programa Reconduce, que es para evitar desahucios, y ha puesto en valor el hecho de que cada 5 días la Xunta adjudica una vivienda a una familia o persona en situación de emergencia.
En el caso de Vigo, pues hay una oficina en el edificio de la Xunta donde hay una abogada y una trabajadora social accesibles tanto para las entidades sociales como a personas que allí se acerquen, como para los ayuntamientos que están colaborando con esta medida. Este año vamos a dedicar a políticas de inclusión social 119 millones de euros, un 70% más de lo que se destinaba a la pobreza hace 9 años. Hace 2 semanas se aprobó el nuevo decreto de la Renta de Integración Social, que conocéis más como RISGA, que ya es una realidad y solo falta su publicación en el DOGA para su puesta en vigor. Es un decreto con importantes novedades que desde muchos colectivos llevabais reclamando durante mucho tiempo. Va a permitir el cobro de más de una RISGA por domicilio en determinadas circunstancias y que se pueda compatibilizar con el cobro de un salario cuando se cumplan determinados requisitos. La nueva RISGA establece 2 nuevos tramos para los beneficiarios. El de inserción permitirá cobrar un 35% del indicador público de rentas medias, 188 euros más al mes durante un año prorrogable por otros 6 meses, si se acepta seguir un itinerario formativo que pueda incluir cursos o prácticas no remuneradas, y también el de transición al empleo, que el beneficiario podrá cobrar un 35% más que el salario mínimo entre el sueldo y la RISGA, lo que va a suponer un tope de 1.215 euros, pero la ayuda irá descendiendo hasta anularse en 6 meses. Nosotros creemos que esto va a motivar a esos perceptores de RISGA que quieren encontrar un trabajo y que lo encuentran, y de esta manera pues poco a poco se va a ir incorporando al mercado laboral. La Xunta obligará además al beneficiario a cumplir los objetivos de inserción social, que incluirá el examen de hábitos como el cuidado personal, la higiene en el hogar o la desintoxicación de las drogas. Si no se recupera, se anulará la RISGA. En el caso de Vigo, datos de enero de 2019, esta prestación la tienen 2.391 personas en Vigo, que supone más del 50% de la provincia de Pontevedra, que son 4.676 personas. La normativa fija que desde la entrada en el registro de la Xunta de Galicia tenemos un plazo para resolver de 2 meses y a día de hoy se están resolviendo en 24 días. Y siempre hablo desde que se entra en el registro de la Xunta de Galicia. Luego cada ayuntamiento pues tiene pues su tramitación. Desgraciadamente el Ayuntamiento de Vigo no es de los más rápidos y bueno, en eso seguimos trabajando. Tanto el año pasado como este año se le aumentaron las ayudas para la contratación de más trabajadoras sociales, pero eso no se ha notado tampoco en la mayor agilidad de los expedientes. Tengo que decir que hay también una tendencia de disminución de número de RISGAs y eso también es una buena noticia. El año pasado en nuestra ciudad se destinaron más de 12 millones de euros a este fin. En el caso de las pensiones no contributivas de jubilación e invalidez, la nómina es de 13.834 personas en Pontevedra y solo siempre es mucha gente, pero son 3.642 en el Ayuntamiento de Vigo. Quiero decir que con respecto a la nómina de RISGA, que era casi un 50% los que teníamos en Vigo, aquí pues se reduce considerablemente. La pensión no contributiva de jubilación la llevamos al día. Digo esto porque bueno, que siempre intentamos, tenemos ahora más personal en la Xunta de Galicia para todo este tipo de tramitaciones que nosotros consideramos básicas precisamente para agilizar esos expedientes, para que no haya tanta burocracia y que, pues que la gente, si está en una situación de emergencia, pueda cobrar a fin de mes con tranquilidad. Para este fin de la pensión de jubilación, que como decía llevamos al día, se destinaron más de 59 millones de euros en Pontevedra, de los que 15 millones fueron para Vigo. Los que reciben estas pensiones pueden acceder además en determinados casos a las ayudas de complemento de alquiler. Este complemento de carácter anual se le concede a perceptores de pensiones no contributivas, tanto de jubilación como de invalidez, que acrediten residir en una vivienda en régimen de alquiler. Además de estas ayudas, existen las ayudas a inserción social, que son prestaciones económicas de pago único destinadas a paliar necesidades extraordinarias y urgentes de personas afectadas por situaciones de emergencia. En el año 2018, en Pontevedra, atendimos a
a 1.158 personas y en el caso de Vigo a 578. Esto nos da una visión general de las ayudas directas que se están dando a las familias, aparte de otras muchas de escuelas infantiles, comedores, bonos de aluguer, que se dan a través de otras consellerías, y también yo creo que hacen una gran labor social precisamente con esas familias monoparentales de las que hablabais, pues esas ayudas para los comedores, para los libros, para las escuelas infantiles, y pues son fundamentales. Tampoco me quiero olvidar de todas las ayudas que se dan a través de entidades sociales. Yo creo que sí se está haciendo una gran labor con Cruz Roja, con Cáritas, con tantas entidades que trabajáis en el día a día, y que quiero poner en valor ese trabajo. A veces parece que no estamos coordinados, podríamos estarlo mucho más obviamente, pero yo creo que a veces la gente piensa que incluso, bueno, pues los fondos de Cáritas son solo de Cáritas y sin embargo pues la Xunta de Galicia ingresa mucho dinero a esas entidades para que podamos precisamente atender con más agilidad a las familias, porque a veces las administraciones, la dificultad que tenemos es esa burocracia, y que en situaciones pues muy delicadas pues esa agilidad la tienen las entidades sociales y no nosotros. Y quiero aprovechar la ocasión para felicitar pues a todos esos trabajadores que están a pie de calle en el día a día de esas entidades sociales, donde se encuentran con unas situaciones a veces desgarradoras, con una carga emocional, laboral muy intensa. A todos ellos mi admiración y mi agradecimiento. Y también, por supuesto, quiero agradecer a los trabajadores del Ayuntamiento de Vigo. Además va a hablar una trabajadora social, y bueno, cuando hablo de trabajadores sociales me refiero no solo a los trabajadores sociales, sino a los educadores, a los orientadores, a tantas personas que trabajan el día a día, y más en el caso de los trabajadores sociales municipales, que a veces como están en una administración, o los de la Xunta, como están en una administración, pues siempre tienden a recibir más broncas porque lo entienden como parte de la administración, cuando en realidad a veces no está en su mano resolver determinadas cuestiones. Y nada más por mi parte, muchas gracias, reiterar mi agradecimiento por haberme invitado a este foro, y quedo a vuestra disposición para cualquier consulta que me queráis hacer. Gracias. Muchas gracias, Marta. Estás siendo muy disciplinados. Bueno, Antón, presidente, director, coordinador del Foro Socioeducativo Ninguéns, e un currículum amplísimo que a maior parte dos estades aquí xa coñecemos. Entre eles que é vigués distinguido do ano 2000, non lle gusta que o diga, pero evidentemente un loitador incansable por a igualdade, por o reparto da riqueza, contra a desigualdade, contra a exclusión social. Creo que difícilmente podemos topar unha persona nesta cidade que coñece mellor o que está a suceder neste campo. Tanto así que anuncio unha colaboración do Ateneo Atlántico con Ninguéns, vamos a ver como sae, de visitar a maior parte posible de centros educativos de Vigo para explicar aos jóvenes a situación real de exclusión social da cal padecen moitos deles, e outros non coñecen ou non queren coñecer, e a ver como nos sale. É unha experiencia que temos aí pendente. E sin máis, Antón. Bueno, pois muchas gracias a todas as persoas que estades aquí, porque é moi animoso ver que nos sigue gustando a política, que a política é un arte fundamental para transformar a sociedade. Cando a política moitas veces está desprestixiada por múltiples factores, sí que temos que decir que é importantísimo seguir facendo moita política. Nós, precisamente, o Colectivo Ninguén, somos un colectivo sociopolítico, socioeducativo, en que vemos unha serie de partes. Unha delas sería que non facemos asistencia ou prestacións sociales, sí que intentamos a través da autoorganización das persoas en situación de pobreza, con distintos profesionales, voluntarios, intentar diagnosticar, observar, diagnosticar e dirixirnos ás administracións públicas
para que muden as políticas sociales. Tamén he de agradecer ao Ateneo Atlántico que nos teñan invitado a estar hoxe aquí. Eu vou a ler algunhas conclusións de o que pretendemos decir hoxe aquí, e despois para dar tempo que no coloquio poidamos falar entre todas e todos. Bueno, digamos que como sociedade pertenecemos ao primeiro mundo. É moi importante deixar moi claro que pertenecemos ao primeiro mundo. Nun contexto socioeconómico e sociocomunitario que xenera uns altos índices de persoas en situación de pobreza. Dos datos oficiales que xa se dixeron aquí, pero que convén recordar, sabemos que no ano 2017 se baixou un pouco aí a estadística, pero que había alrededor do 20% de persoas en situación de pobreza na comunidade autónoma de Galicia. E en risco de pobreza e tamén no umbral da pobreza no entorno da área de Vigo serían o 19,3% da poboación, que máis ou menos entre Galicia e Vigo ven sendo un cuarto da poboación total. E no resto do Estado español se reproducen moito estes datos, aínda que son variables por comunidades autónomas e mesmo por concellos. En Vigo, por exemplo, as persoas que están en esta situación son 60.000. A non nos interesa moitas veces decir esta cantidade porque 60.000 personas son moitísimas persoas as que se atopan en este umbral da pobreza. Vivindo en este primer mundo, boa parte da población recibe axuda humanitaria a través dos bancos de alimentos e outras organizacións sociales e ONGs. É increíble que no primeiro mundo teñamos que estar recibindo axuda humanitaria para cubrir necesidades básicas tales como sería alimentación. Todos vemos as campañas que se fan para dos bancos de alimentos, para conseguir incluso en épocas de festas xoguetes para os nenos, etc. Por lo tanto, estamos sendo unha sociedade que as institucións públicas delegan o ir apañando algo de confort, algo de benestar social a través de axuda humanitaria. Axuda humanitaria que nós pensamos que tendría que ser para o terceiro mundo e non ter que estar usando neste primeiro mundo. As prestacións sociales tales como as risgas, as PNCs, as RAIs, as pensións de viudedade non cubren as necesidades básicas das persoas beneficiarias, manténdose no umbral da pobreza. A pobreza no primeiro mundo é unha grave enfermedade con efectos biopsicosociales que incapacitan, excluyen e estigmatizan, chegándose en algunhas veces a padecer a aporofobia. As persoas en esta situación sinten medo, inseguridade, ansiedade, angustia, estados depresivos, trastornos do sono que se contaxian a todo o seu entorno familiar. Esta poboación diana moitas veces ocúltase ou mesmo claudica ante as institucións públicas ao consideralas ineficaces. Outras veces son ocultadas polas propias administracións e mesmo pola sociedade. Temos datos moi recentes de como se publican falsedades en relación ca pobreza na nosa cidade e non se é riguroso do que está pasando. As claves políticas para transformar esta realidade pasarían porque os concellos como porta de entrada ás demandas sociales teñen que desenvolver un proceso de autocrítica e avaliación non solamente no que fan nas súas fortalezas, sino tamén o que deixan de facer, debilidades, aumentando os orzamentos e o personal técnico e auxiliar, con clara tendencia a equipos multidisciplinarios convertindo as unidades de traballo social en UNIs, unidades interdisciplinarias de intervención social. As xutas de Vigo
hai unha traballadora social por cada 20.000 habitantes, cando o recomendable sería por cada 8.000. Así, as persoas con ingresos cero ou con procesos de desafiuzamento poden ter unha demora de atención programada de 4 meses ou máis. Por eso, vimos a propoñer, polo tempo que temos, como unha especie de casi de telegrama, de algunhas reformas que sería bo transformalas por parte das institucións públicas. Unha sería que as unidades de traballo social, as UTAs, se convirtan en UNIs, que abran en turnos de mañán e tarde, como están as policías, os bombeiros, a sanidade pública, a enseñanza pública, etc. etc. Que a situación das urxencias sociales sean atendidas con criterios parecidos ou homologados o que se deben chamar triaxe nas urxencias hospitalarias. O triaxe nas urxencias hospitalarias utilízase con frecuencia a voz triaxe para denominar a clasificación dos enfermos que demandan asistencia, con propósito de avaliar a gravidade do caso e a prioridade que se lle otorga cando teñen en conta os recursos disponibles, o que sería atención aquí e agora cando hai persoas que teñen urxencias sociales, teñen que as UTAs, as unidades básicas de acción social, ter a disposición dos ciudadanos atención de urxencia. C. Creación dunha Consellería de Vivenda que desenvolva en consorcio coa Xunta de Galicia un plan de vivendas sociales en réximen de aluguer, porque no mercado privado é imposible moitas veces para moitas persoas poder alugar unha vivenda. Que se desenvolva un observatorio censo real das persoas sin fogar e as persoas finadas nas rúas e choupanos, añadindo aos que morren nos hospitales procedentes das urxencias de persoas sin teito. Que estes datos se centralicen na Xunta de Galicia para ter un diagnóstico real e un traballo eficaz sobre este perfil de persoas. Que se amplíen, se reforman as melloras no albergue municipal, pero nós decimos que isto debe ser para todos os albergues que hai na nosa comunidade autónoma, aumentando o número de prazas, o tempo de estancia. Non pode seguir sendo que as persoas acollidas nun servicio público podan estar un máximo de 10 días. Isto é inhumano, non ten razón de ser e isto hai que corrixilo xa e aquí e agora. Que haya habitacións individuales, que haya habitacións de intimidade, que se acollan animales de compañía dos residentes, que haya un ofrecemento de servicios de comedor abertos a residentes e non residentes de desayunos, comidas e cena. A maioría das persoas máis empobrecidas da nosa cidade que viven en choupanos en situacións de extrema pobreza, non hai en Vigo casi ningún dispositivo que ofrezca ceas. Solicitamos tamén á comunidade autónoma un pacto institucional con concellos e goberno estatal que teñen que necesariamente consensuar unos mínimos que coincidan ca Carta Social Europea e as redes galegas e europea contra a pobreza, que admiten o indicador AROPE. Este indicador establece un mínimo de 684 euros mensuales, que antes cuns deu outro dato, non o tiña, pero convén poñelo porque aumenta este recurso. Pero serían, para que nos fixemos, 684 euros mensuales por persona, que serían 1.680 euros ao mes por fogar formado por 2 persoas adultas e 2 menores ou persoas dependentes. Por debaixo destas cifras das cuantías, esas persoas siguen no umbral da pobreza. Consideramos urxente se revise o Plan Autonómico de Vivenda na súa modalidade reconduce, encamiñado a que os 200 euros mensuales de axuda de aluguer da vivenda
que se establece para persoas con suicios pendentes e datas de lanzamento se aplique a totalidade das persoas perceptoras da actual risgas, PNCs, RAIs e pensións de viudedade, garantizando un seguro multirresgo para os propietarios, porque senón non hai forma de que os propietarios aluguen vivendas a persoas con prestacións sociais. Ben, queridas amigas e amigos, con estas propostas non pretendemos asaltar os ceos. Pretendemos comprender as persoas que non cubren as necesidades básicas e que viven un auténtico inferno. E reivindicar e motivar as institucións públicas para desenvolver as urxentes melloras que estamos propoñendo. Sabemos que hai recursos económicos suficientes sempre cando se busque o reparto das riquezas que está en este mundo moi mal repartidos. Xosé Cuns deu uns datos moi importantes sobre esta desigualdade que, inda que estemos en esta crisis, ou se estuvo en esta crisis, ou se non se entende moi ben, está claro que non pode haber un sistema socioeconómico e sociopolítico que manteña estos índices insoportables de pobreza, porque, como se dixo tamén, a pobreza se hereda. Moitas gracias, amigas e amigos. Sí, moitísimas gracias, Antón. Evidentemente, aquela intención de que as propostas aquí as temos, non? Supoño que sairán máis. Ben, agora tocalle o turno ás representantes daqueles que teñen que afrontarse a situacións desde ámbitos máis específicos. O primeiro que vai falar, hombre, faltan máis, falta a infancia, faltan migrantes, faltan outros sectores que gustaríamos ter aquí, algúns foi imposible, outros que existiron o de vir, pero temos 4 moi bons representantes de 4 sectores, como o que ven a representar Ángel Olguera Domínguez, presidente de COGAMI Pontevedra, que é a Confederación Galega de Persoas con Discapacidade. Esta confederación defínese como unha organización que loita pola inclusión social das persoas con discapacidade, desde un aspecto reivindicativo e de servicios. Realiza tarefas de formación, de emprego, de asesoramento, sensibilización social para a eliminación de barreiras arquitectónicas, de transporte e de aquel outro tipo. Ben, vou a ver se conseguimos achegar este dificultad de subir. E evidentemente, se a exclusión social ten esos niveis e esas consecuencias que nos están definindo, a discapacidade seguro que se incrementan. Podes a mellor, se queres mirar e falas de inocente. Boas tardes a todas e a todos. En primeiro lugar, agradecer a Emilio Fernández de Ateneo Atlántico a nosa invitación a participar neste foro e a presentar o noso punto de vista, que é moito máis concreto que o resto dos exponentes que fixeron estupendamente e verdadeiramente foron as exposicións realmente interesantes. Vou a comentar con datos porque só dispoño de 5 minutos, igual algo máis, pero bueno, vou a tratar de ser moi concreto. As persoas con discapacidade teñen as mesmas problemáticas que o resto dos cidadáns e máis se ven agravadas pola discapacidade. Nas persoas con discapacidade poden confluir múltiples factores de exclusión e vulnerabilidade, como son as pobrezas, a pobreza e dificultades no acceso ao emprego, as prestacións, estudios, relacións sociais e recursos e produtos de apoio. Ter unha discapacidade en moitos casos conleva que os recursos económicos se vexan mermados porque teñen que adaptarse a unha nova
situación, teñen que, por exemplo, adaptar a súa vivienda habitual, buscar unha asistencia sanitaria adecuada, que moitas veces no sistema público é insuficiente e deficitaria, sobre todo as persoas que teñen, as persoas con discapacidade que teñen enfermedades crónicas, porque non é especializada a atención que se preste iso, agrava a súa situación física. Teñen que someterse a intervencións quirúrgicas para mellorar a súa calidad de vida. En consecuencia, existen múltiples factores que poden levar a súa pobreza. Non hai que ter en conta que reducir os niveis de pobreza sobre o sector das persoas con discapacidade pasa por abordar o problema con unhas políticas de firme apoio á educación, asegurando unha verdadeira igualdade de oportunidades en todas as etapas educativas, loitando contra as múltiples discriminacións que hoxe se dan, que se siguen presentando a hora de estudiar, obrigando que se cumpla toda a normativa vigente que afecta ás persoas con discapacidade, que vai dende a que se cumpla a normativa laboral que obriga, por exemplo, as empresas de máis de 50 traballadores a que contraten un 2% de postos de traballo para persoas con discapacidade, o que se cumpla a Convención de Nacións Unidas sobre os dereitos das persoas con discapacidade, que obriga a que é de obrigado cumprimento por parte do Estado onde o ano 2017 que ainda non se fai. Ou, por exemplo, o máis recente, que a Lei de Dereitos Xerais das Persoas con Discapacidade e súa Inclusión Social, que obriga a que todos os produtos, bens e servicios e contornos sexan accesibles. Iso non se fai hoxe en día. É de obrigado cumprimento do ano 2017. Por ofrecer datos en España que son extrapolables aquí en Galicia e proporcionalmente aquí en Vigo. En España hai casi 1,5 millón de persoas con discapacidade en risco de pobreza, das que máis de medio millón se atopan en situación de pobreza extrema, ou reciben ingresos anuais inferiores a 3.900 euros. Nos fogares con persoas con discapacidade predominan ingresos entre 500 e 999 euros, mientras que nos restos son entre 1.000 e 1.400 euros. Ademais, o maior gasto que se fai no noso colectivo o destinan a tratamentos médicos, un 29%, fármacos, un 28,3%, axudas técnicas, un 28%, transporte e desplazamento, un 24,3%, e asistencia persoal, un 21,6%. Os últimos estudios que manexamos demostran que o 23% das persoas sen fogar teñen unha discapacidade, cando no caso da totalidade da población as persoas con discapacidade representan menos dun 10%. As persoas con discapacidade en España teñen unha probabilidade do 25% de experimentar pobreza, é dicir, por encima da media europea, un 21,1%, é moi por encima das persoas con discapacidade da Unión Europea. Máis do 50% das persoas con discapacidade é pobre. A renda destas persoas se atopan entre un 40 e un 50% por debaixo da media renta media da población en xeral. Isto se debe, entre outras cousas, que estas persoas incurren en torno a un 30 ou 40% máis de gastos co resto da ciudadanía, mientras que as súas oportunidades laborais e os seus ingresos son reducidos. Estos son datos reais que nos manexamos.
E para rematar, xa que se tocou temas como a vivienda, decir que en Vigo existe un grave déficit no número de viviendas accesibles en régimen de aluguer. Prácticamente non hai unha persoa como Virrui de Ciudad que atope, que trate de buscar unha vivienda de aluguer que sexa accesible, prácticamente non hai. De feito, no parking privado que se ofertan moitas veces, non sei se vichedes nos medios últimamente, unha persoa en Pontevedra, na cidade de Pontevedra, que está en cadeira de rodas e que quería que se topaba na rúa. Resulta que estiven indagando e se deu o caso que esta persoa que rechazaron a alugar unha persoa unha vivienda porque tiña medo que a persoa con cadeira de rodas rayase o parque, sabes? É patético un pouco. Con respecto ás PNCs, as pensións non contributivas, decir que as persoas con discapacidade e cobran unha PNC ou risca teñen un ingresos suficientes, hai que ter en conta que unha PNC básica está en torno aos 390 euros, son incompatibles con outras axudas. Con iso, naturalmente, non se pode vivir. En resumo, son situacións tanto es que reiteran a idea que manexaba eu ao principio, que as persoas con discapacidade non se expoñen aos mesmos problemas, pero agravados pola propia discapacidade. E nada máis, moitas gracias, reiterar un pouco a invitación de Emilio a participar neste foro, a expoñer o noso punto de vista e un pouco máis. Gracias a todos e todas. Moitas gracias, Ángel. Ben, agora Silvia Pérez Freire, xa presentei antes como doutora en Socioloxía, especialista en violencia de xénero e tamén destacada militante contra a trata e pola abolición da prostitución, colaboradora con distintas asociacións, entre as Farasa, neste campo, pois vai a aportar pola visión desde como xa saliu en varias ocasións, como no tema da muller agrávanse destas situacións. Pode subir aquí, que falar de aquí, desde aí, pois aquí de pé. De pé? Por favor. Sube. En calquer outro momento me dá igual, pero ahora bueno, de verdad que non estou en condicións óptimas. Gracias. Bueno, eu quería simplemente destacar certas cousas que se dixeron aquí que me pareceron moi interesantes. Se me oi, non? Bueno, aquí pegado. Ah, vale, perfecto. Aquí como galloso. Ben, a mí o que me soe pasar nestas ocasións, que comparto e que agradezo moito compartir con todos vos, é que moitas veces se producen unhas grandes contradicións entre o discurso social e as actuacións. Esta falta, ou polo menos eu que percibo eu, vos me diredes, hai unha gran incoherencia moitas veces, pero pasa a todos os niveles, a mí pasou outro día con os compañeiras xogando fútbol, que se ten un discurso do deporte, de todos somos equipo, pero despois ao final non se traduce na actuación do campo. Está moi ben ter o discurso, pero hai que interiorizalo. Nesa interiorización un ten que levar consigo xa unha práctica social tamén. Non é só unha maneira de pensar. A maneira de pensar se ten que traducir na maneira de actuar. E na maneira de actuar, despois, non lle pidamos aos políticos que tamén que onde máis se nota, non? Que sempre vamos a eles precisamente pois que se note, porque a miña eso da risca me parece moi ben, pero cando escoitei que se necesitaba requisitos de hixiene, nun plan de hixiene, dun plan de deshabituación de drogodependencias, eu case me tiña as mans a cabeza, que supoño que estará justificado, pero claro, a verdade é que choca, non? Choca moito que nunha situación de extrema pobreza se dé por sentado que unha persona non teña hábitos de higiene, por exemplo, non? É dicir, bueno, determinar que iso nos leva, nos retrotrae a moitas veces a presuicios
que se teñen non só con determinados colectivos, senón tamén con determinadas prácticas, que parece que asociamos, seguimos asociando, que te supoño que terá que ver co que dicía Adela Cortina, non? Diso da fobia, non? Aos pobres, que non queremos que se nos pegue, non? Non queremos que se nos pegue unha serie de hábitos asociados que seguramente responden a imaginarios, que non teñen nada que ver ca realidade, e, ainda que teñan, o que non se pode nin generalizar, é moito menos leválo a un doga, penso eu, Pero en calquera caso sí que é verdade que o feito de que se disminueren os índices ten que ver ca actuación dos servicios públicos, que eso sí que é algo, e o compromiso dos servicios públicos sí que é algo que debemos, cando toca, tamén aplaudir. Eso tamén é certo. Porque o que eu creo que, e eu que agora mesmo estou tamén impartindo docencia, é unha das asignaturas que estou dando é precisamente a desigualdade social, a estratificación, e a hora de explicar aos alumnos moitas veces esa maneira de entendernos sempre como suxeitos tan individualistas, sin dar explicación a que o contexto é o que fai que ti te podes empoderar, tío. É dicir, se ti non tes un contexto propiciatorio, e iso é a responsabilidade das administracións públicas, dificilmente ti como individuo vas poder facer, te tes margen de maniobra, claro que sí, pero dificilmente vas poder facer cousas se non tes ese contexto propicio. Por iso moitas veces esas que me parece moi ben o empoderamento, pero o empoderamento non é só unha cousa individual, é algo que se ten que vivir e ten que se nutrir na colectividade. E eu creo que iso é a razón de ser pola cal moitas organizacións forman parte de redes, porque por sí solas vense totalmente silenciadas pola administración pública que din apoiar a través das subvencións, perdón que estou aquí un poquinho a través das subvencións, o tema das traballadoras, pero despois resulta que esas subvencións só che pagan ao traballador por hora efectiva de traballo. Non paga nin vacacións as actuales subvencións, senón que me corrixa Xosé co tema das subvencións actuais, sobre todo en políticas de servicios sociais, solamente cubren as horas efectivamente traballadas. É dicir, a persoa se pon de baixa ou ten que estar enferma, xa non cubre, tens que sustituíla por outra e outra persoa non cubre a subvención, eso. Entón, claro, hai que potenciar os traballadores, de acordo, pero entonces temos que crear medidas que fagan que efectivamente esos traballadores estén protegidos. É que unha persoa no social hoxe expoñerse de baixa, se non é na administración pública, ten serios problemas para poder desenvolver o seu traballo. Home, eu creo que eso, a parte da burocracia, que sí que está sendo o gran demonio da gran dominación, bueno, porque agora xa a burocratización chegou a límites insospeitados, porque tamén houve un vicio, de non, eso xa é autocrítica por parte das entidades sociais, de non de pensar que xa só con atender a persoa que afectada xa cubría esa túa actuación, cando mellor tamén hai que rendir resultados, non? É dicir, nesa capacidade, bueno, polo menos eu que traballei moitas veces, que traballo e sigo traballando no social, moitas veces sí que temos que ter tamén esa labor de pensar que temos que mirar tamén o resultado, temos que mirar se iso efectivamente vai ter impacto, e se non ten impacto hai que probar outra cousa. Porque traballar con persoas tamén, eu creo que exige ter ese nivel de exixencia, non? Que eso xa é un pouco de... Pero que o contexto é vital. E no caso das mulleres, e no caso do colectivo, co que eu estou bastante familiarizada, que ten que ver con mulleres en situación de prostitución, tamén persoas, pero sobre todo as mulleres, porque son as que están nunha situación de maior vulnerabilidade, sí que me gustaría simplemente para darnos, ter unha pequena reflexión acerca de un elemento que se dixo aquí con respecto á pobreza que eu creo que é fundamental e é clave, non só para entender o tema da desigualdade, senón para a vulnerabilidade social que vive este colectivo, e que ten que ver co tema da herdanza, desa autoconciencia que moitas veces se impregna na exclusión social, que se estás nesa situación é porque ti eres responsable desa situación. Eso non pasa na saúde, ni pasa na educación, primeiro na educación, porque está o mito da meritocracia, falso. Bueno, depende, non? Se hai un bo sistema que o sistema educativo está en tela de xuicio precisamente porque non é meritocrático, non? E no tema da saúde, como, claro, un cáncer é unha cousa que, desde logo, nós non somos culpables, bueno, sí, polos hábitos de saúde, non? Pero que pode ter algo que ver, pero realmente na saúde a enfermedade, digamos, que acae. Esa sí que acae. A pobreza sigue tendo ese tufo realmente da conciencia de pensar que se ti estás nesa situación algo farías para ser responsable precisamente de ter ese contexto. E iso é o que impregna tamén no caso do colectivo das mulleres en situación de prostitución.
Por eso a mí me gustaría recomendar, aquí que estamos todos aquí en confianza, ao libro de Ana de Miguel, El mito de la libre elección, que eu creo que dá na clave para entender non só no tema da prostitución, senón porque ela fala en términos xerais, como neste capitalismo neoliberal actual nos venden que elegimos, cando en realidade nos vamos abocando a unha serie de condicionantes que acaban definindo o devenir da nosa trayectoria vital en determinados sectores, entre eles os das empobrecidas, que pode ser a prostitución, e que ti non sabes moi ben como caes ali, pero que casualidade que sean as máis necesitadas ou na situación de máis pobreza precisamente as que desenvolven ou as designadas socialmente para desenvolver esa actividade, non? En vez de cuestionarnos o dereito a acceder a elas. Por que eso non se cuestiona? Non? A partir de que dereito se accede? Por que temos que entender un dereito a acceder ao corpo dunha persoa previo pago? Non se a persoa está aí libremente, que eso, bueno, pues cada quen podría entendelo libremente, pero sí cuestionarnos a través de que dereito se accede a outra persoa de maneira invadindo algo tan como a integridade física simplemente por 20 euros, non? por un tema de transacción económica. Iso é a expresión máxima, eu penso, da pobreza, dese capitalismo neoliberal tan violento que o que fai é que incluso creernos que esas mulleres se realizan esa actividade é porque a elixiron, non? Eu creo que ese é a maior, a gran caballo de batalla eu creo que está facendo ahora o capitalismo, que nos está gobernando as mentes, é dicir, nos goberna as formas de pensar e as formas de justificar a desigualdade. O caso me parece terrible. Pero bueno, e agora paso a Bueno, agora outro aspecto que está moi vencillado, creo que absolutamente vencillado, que dificulta a inclusión social é o problema da vivenda. Entón, Ana Pardo, que é de Asociación Pro Vivenda, nos va a... Bueno, boa tarde a todos, agradecerle a Emilio e a Ateneo a invitación a estar hoxe aquí. Pro Vivenda é unha entidade que leva un pouquinho tempo traballando aquí en Galicia, ainda que sí que a nosa trayectoria en España xa un pouquinho máis longa. Algo así? Sí? Vale. Algo do que realmente me alegro dentro do discurso de casi todos os compañeros que estaban participando xe aquí é de que todos estamos totalmente de acordo do importante que é a vivenda. Para min iso xa é todo un logro, porque creo que se temos claro que a vivenda é moito máis que un teito, que 4 paredes, xa desde aí podemos ter xa unha parte do camiño percorrido, é dicir, temos que entender que unha vivenda é ese espazo no que todos nos sentimos realmente recoñecidos, do que nos podemos sacar de todas esas máscaras e ser como realmente somos, e onde nos podemos sentir plenamente íntegros. No momento no que os mercados, as políticas e outra serie de axentes regulan ese acceso, automáticamente están nos vulnerando un dereito. E por outro lado, a realidade é que aqueles colectivos que se atopan nunha maior vulnerabilidade, como poden ser persoas perceptores de risga, de PNCs, de prestacións mínimas, persoas que teñen un emprego, pero que en moitas ocasións todos coñecemos a situación do emprego, o sea, a precariedade existente obriga a que esa vivenda, que é un dereito, ao final se quede nunha utopía. Ao longo da miña trayectoria profesional, traballando cas persoas, algo do que me din conta, non? É de que temos que... Eu sou traballadora social, non? E o que me devolveron, non? É que temos que deixar de traballar moitas veces sobre o que nos creemos, ou a obrigatoriedade, o que ten que ser. E moitas veces temos que escoitalos e entender como se sinten, igual que nos sentimos nós, para desde aí poder traballar. Cando unha persona perde a súa vivenda, cando chega a nós, traballamos moitísimo con Reconduce e cas compañeiras, non? E sí que cando unha persona chega a nós e nos dice que ten unha data na que perde todo, na que perde esa casa, na que perde o seu punto de orixe, nunca me atopei con persoas con ese sentimento de que xa non son ninguén, xa non teño nada. Moitas veces a sensación que temos é que as medidas nas que se sigue traballando sigue sendo en paliar cando xa o problema, o sea, non traballamos na prevención, traballamos cando o problema xa está aí. Eu creo que é fundamental intentar previr este tipo de situacións.
que as medidas económicas que podan existir, que as axudas económicas que poden existir se xestionen de un xeito axeitado nos tempos e que permitan que as persoas non perdan todo, porque a sensación que teñen cando perden a súa vivenda é que xa non son nadie, que xa non son ninguén e que non pertenecen a ninguén. Moitas veces, e o que ocorre, e unha das dificultades que temos aquí na cidade de Vigo, que non existe, como ben decías, un parque de vivenda o que as persoas podan acceder, e que moitas veces despois entra a xunta, non? A través das opcións que poda ter. O problema que nos detectamos e o que nos trasladan as persoas é que eu non me quero ir de Vigo. E eu creo que, a ver, non están dicindo nada equivocado, porque realmente perdes a tua vivenda, perdes ese todo, pero ainda por enriba estánche dicindo que abandones o teu espazo de seguridade, donde ti xeneraches unha serie de recursos que en moitas ocasións son os que chegan. Pois a veces esa tenda do barrio que che permite, ainda que non lle podas pagar a barra de pan, ou a tenda de barrio que che permite que, bueno, pois vai levando isto, xa despois xa me pagarás, e de repente os teus veciños, a rede de apoio emocional, e de repente mandámoste ou damos a posibilidade de unha vivenda noutro lugar, non? Entonces, isto a veces é como cale o mal menor, non? O sea, teño un teito, pero perdo todo, xa non me sinto ninguén, non? Entón, eu entendo que é super difícil, pero a veces sí que a sensación que... Non queren, non é tan difícil. Simplemente. A sensación que nos temos moitas veces é de que é moi necesario escoitar as persoas cas que traballamos e desde aí, entendendo como se sinten, empezar a artellar medidas que permitan a mellora. Para min algo que tamén se fala, ou que tamén se falou aquí, é o feito do centro de emerxencia, do albergue municipal. Eu doulle unha volta maiores, non? E desde a miña experiencia profesional, e é que a min falar de emerxencia con persoas que levan 15-20 anos na rúa, eu creo que xa perdimos un pouco o norte, non? Pois porque eso xa non é unha emerxencia, por desgracia eso xa está moi cronificado. Entonces, eu creo que é necesario, mellor tamén, que comecemos a investigar, a probar, a non quedarnos nos recursos tipo o albergue, o centro, toda unha estrutura sempre ríxida, que permitamos o mellor, pois eso, tamén desde o eido social, investigar, cambiar, permitir que se probe un recurso, que ao mellor funciona, genial, que non, bueno, pois eso é un aprendizaxe, tamén nos pode servir por onde temos que ir. Bueno, podería decir todas as dificultades que nos podemos atopar. Creo que realmente Xosé dabos un dato cando pechabas que é fundamental para nós e que é o custo da vivenda na cidade de Vigo. Eu, non son economista, como ben dixen, son traballadora social, pero está clarísimo que os ingresos que supoñen unha renda mínima e que hoxe en día na cidade de Vigo é moi difícil encontrar unha vivenda por debaixo dos 400 euros o mes de aluguer, pois blanco en botella. Que me vou atopando cada vez? Pois que de un tempo esta parte, ou quizáis uns aniños atrás, moita xente chegaba e decíame, bueno, que isto, iba a visitar as vivendas con eles, e decían, bueno, que isto é o que me podo permitir. Sempre eran infravivendas. Iso para mí xa é un erro notable. O problema que nos atopamos xa a día de hoxe é, vou perder a miña vivenda e non teño ninguna alternativa. Entón, creo que temos que seguir traballando, creo que ao final que se xeneren estos espacios son fundamentais, porque eu sempre repito, son moi reiterativa, en que creo que todos somos pezas dun mesmo engranaxe e que dá un pouco do volcado, do traballo de cada un de nós e dos esforzos de cada un de nós, e sin olvidar para quen traballamos e cal é a finalidade, pois desde aí ao final podense conseguir pequenos avances que moitas veces non chegan nos tempos que esperamos. O importante eu creo que sempre é ir avanzando e non quedarnos sen máis. Pouco máis. Moitas grazas. Gracias, Ana. Ben, última intervención para inmediatamente pasar o debate. A Rosa Alonso, que foi unha pioneira no servicio social no rural durante 5 anos, xa hai mitos deles, e depois estuvo 29 anos de traballadora social no Concello de Vigo. Que máis podemos pedirle para que a súa opinión nos enriquece? Buenas noches. 5 minutos. Bueno, yo quiero hablar de responsabilidad. Parece ser que en los últimos años la pobreza, Galicia, bajamos al 17%. El problema de la vivienda en Vigo es impresionante. En Europa los españoles gastan
el 43% de los españoles gastan más del 40% de sus ingresos en las casas. La media europea es de 27%. ¿Vale? Ahora hay una situación de crisis, pero ¿qué pasó hace 10 años, y hace 15, y hace 20? España tiene el 1,1% de viviendas públicas sociales, el 1,1%. 17 tiene Francia y 32 Holanda. Es decir, aquí hay una enorme responsabilidad conforme hubo tiempo y forma para poder hacer muchas cosas que no se hicieron. Muchas y muchas. Y los responsables son los políticos. Yo les voy a contar un poquito, unos datitos, uno solo. Por ejemplo, la pobreza, la que ahora se da por llamar pobreza infantil, pobreza energética, pobreza... Bueno, vamos allá, la pobreza. La prestación por hijo a cargo para hijos menores es la tercera más baja de Europa. Y tenemos la misma cantidad desde el año 2002. 25,24 euros al mes para personas no discapacitadas. ¿Vale? Desde el año 2002. De la peor de toda Europa. Que alguien me diga si eso no se pudo arreglar un poco. Otro ejemplo. Tenemos un problema extraordinario con la vivienda. Yo entiendo que como yo entiendo los servicios sociales, los servicios públicos, es una forma un poco holística, que se tienen que relacionar, intentar todos ir hacia el mismo lado y mejorar las cosas. Os voy a contar un ejemplo. Por ejemplo, una persona la echan de su casa, es una señora con 2 niñitos, y resulta que su abuelita, que cobra una pensión pequeña, pues le puede dar alojamiento en su casa. Entonces esa señora se va a la casa de la abuela, pero si se va a la casa de su abuela, si la abuela cobra 600 euros, ella va a comprar una risga miserable y no le van a dar ayuda para el alquiler. Cuando lo que nos interesa es buscar que la gente esté estable en los sitios y que no ande para aquí y para allá. Entonces, en esa situación, la señora mayor estaría amparada, acompañada, menos sola, y la familia joven no tendría que estar en una situación. ¿Por qué no puede tener esa familia de la madre y los 2 niños los ingresos por sí misma? Yo estoy en desacuerdo con la risga. Yo creo que la risga tenía que ser una prestación personal y sin exigencias. Y las personas que quisieran mejorar son aquellas a que tendrían que ir o bien a través del INE o a través de servicios sociales a hacer programas de inserción. Y si no quieren hacer programas de inserción, mi experiencia de 35 años me dice que el que no quiere no se consigue, pero todos somos personas y hasta un mínimo hay que llegar. Otro ejemplo. Persona discapacitada, una persona tiene una niña y está muy malita. Y entonces, como es discapacitada, por la ley de dependencia, le dan ayuda, cuidados en el entorno. Vale. Y esa persona que tiene esa prestación, para los ingresos de la unidad familiar, le cuentan esos ingresos para la risca y le restan la cantidad que cobra por la niña para la cantidad total. Por lo cual eso supone que a las personas de un cierto nivel social tienen prestaciones y a las personas que están más inferior quedan tremendamente perjudicadas. Yo empecé los servicios sociales en el año 89 y en el año 88 se creó el plan concertado de financiación de los servicios sociales municipales. El año pasado se cumplieron 30 años. Y aquello se hizo para intentar llevar a todos los ayuntamientos de España unos servicios sociales mínimos, que era el servicio de información y orientación, la ayuda al domicilio, el plan de convivencia e inserción social. Empezaba pagando la situación, pues 30% el Estado, el Ministerio, 30% la Xunta, y a ver si conseguían que pagaran 30% los ayuntamientos. En algunos años llegaron a pagar el Estado el 25%. Actualmente los ayuntamientos pagan el 63% del coste. El Ayuntamiento de Vigo, de todo lo que hace, paga el 81,48%, porque las subvenciones que tiene solo le cubren el 21,43%.
¿vale? Entonces, por un lado se están reduciendo en los aportes a las administraciones y cada vez se le pide más. ¿Y qué pasa con los servicios sociales? Hace 35 años se acercaban a los servicios sociales personas empobrecidas. Yo cuando empecé en el rural había dos cosas: la beneficencia para enterrarte si te morías, los pobres, y había el ingreso en el hospital. Y después una prestación para los muy pobres, muy pobres, muy pobres, que se llamaba FAS. Y no había nada más. Todas esas personas tenían que estar en un listado que era público y se renovaba cada año. Bueno, cambiamos mucho. Después, a partir del plan concertado, ya se empezó a crear unos servicios sociales en condiciones. Yo entré en el 89 y entramos 8 trabajadoras sociales al mismo tiempo. Se hicieron los centros de servicios sociales y se fueron aumentando las competencias, porque hay a veces un error. Los servicios sociales no son para los pobres, son para los que las necesitan. Y una persona puede necesitar un asesoramiento por un problema de un menor, una persona puede necesitar una tramitación para una residencia, puede tener un conflicto familiar y puede tener necesidad de dinero económica, de la renta. Entonces, cuando yo soy ahora jubilada y estoy muy aliviada, pero siento muchísima preocupación para las compañeras y compañeros que están trabajando en el concello, porque es muy difícil la situación que tienen, es muy difícil. En Vigo, voy a sacar una estadística, a ver si la encuentro. Espera. Quería decir el dato exactamente. Bueno, en Vigo, el año 2018, una centésima para arriba, para abajo. El presupuesto para servicios sociales era del 5,6. En el 2019 será el 6,9. Va a subir. Yo creo que, viendo estos datos, otro dato más. Y el presupuesto, ya os digo, ya lo conté, el presupuesto para 2018 corresponde al 5,40 en el 2018 y para el 2019 6,32. Fui generosa. Vale. En esta situación, vamos a ver, en el futuro, otra cosita más que... Estamos en situación de desempleo, con salarios bajos, con contratos precarios, con alquiler elevado y falta de vivienda pública, con aumento de gasto de energía, y de alimentos y salud, y un sistema de prestaciones cutre, y en algunas cosas llegando a cuestiones miserables. No sé qué dices tú del toxicómano, si no cumple, le quitan la prestación. No, hablé de que depende del perfil que tengas, pues se te pide que cumplas un plan. Dependiendo que cumplas un plan, pues en algunos casos pues te exigirán que busques trabajo, en otros casos pues habilidades sociales, en otros casos lo de las normas de higiene si es que las necesitas, en otros casos pues en el caso de los extoxicómanos pues intentarán reconducir esa situación. Hay muchas enfermedades y muchas cosas que son difíciles y yo, por ejemplo, en mi concepción las rentas serían personales y después las personas que realmente pueden o se encuentran en situación de poder mejorar, es con las que hay que intentar hacerlo. Hay una cosa que tengo claro en los servicios sociales: sin la voluntariedad no se puede hacer nada, salvo en cuestiones de menores y de personas mayores. Nos acercamos a una situación que va a aumentar la soledad de una forma brutal. Se van rompiendo los vínculos vecinales, el comercio de cercanía. Cada vez hay más personas solas, los hijos viven fuera, en otros países, y la situación cada vez se va a hacer más difícil.
Y yo creo que los servicios sociales se debían dedicar al trabajo social y la administración debiera hacer unas garantías de unos ingresos mínimos suficientes por ciudadanía. Yo soy así, lo pienso así. Bueno, pues no sé, no tengo nada más que decir. Muchas gracias. Bueno, pois abrimos un debate. Xa sei que o Barça Madrid empeza pronto. Uno fechado, por favor, ¿qué quieres para ahora? Tres, cuatro por aquí. Como 3-4, ¿Qué o primeiro? Bueno, non sei se non chega aí. Ou sí, ou sí. Pero eu creo que a mí se te levantas e falas, se coita moi ben. Falo desde aquí, si se deixa, mas falo, deixa, gracias. Espera, a ver, mira, Antón, gracias por as túa iniciativa e a túa proposta, moi definida, moi concreta. O que pasa é que había preguntarlle aos gobernantes porque levan tanto tempo gobernando e non se acordaron de fazer esas cousas tan sencillas. Porque son sencillas, é fáciles de abordar. Segundo, dices que pertenecemos ao primer mundo, pero só uns cuantos poden disfrutar do primer mundo. Ese é o problema. Porque outra cousa pasa aquí. Se dice, Galicia un pouco mellor que no resto de España. A mí me má cabeza aquela opinión do ex-presidente de Uruguai, Mújica, que dicía, cando lle dixeron que a súa economía moi ben, dice, como estarán los outros? Galicia, millor, pero como estarán os outros? Claro. E dicímolo así, quedamos tan anchos. Isto, en general, se fala do problema que existe, pero non se profundiza das raíces dese problema, que é unha sociedade injusta, injusta por definición. No ano 2017, que acaba de pasar, o 82% da riqueza que se xenerou foi, a totalidade da riqueza que se xenerou, o 80% foi para o 1%. E seguimos nun mundo donde o 1% se queda con 99%. E desto non falamos nada. E iso é trasladable aquí a Galicia e a España e todo o mundo este capitalista, porque é así, e non hai volta, e deso non se fala. E logo, bueno, que dicir da xestión, non? Isto lle damos a volta a esta sociedade. O a lacra da pobreza, da miseria, do maltrato non vai desaparecer. Falamos da vivenda. Sobran 3 millóns de vivendas en España. E logo entregan aos fondos buitres. E quen son os que gestionan ese fondos buitres? E quen tomaron a iniciativa? Máis que os gobernantes. Os que están colocados despois nas empresas. Sube a luz, como non vai subir a luz? Se os que foron ministros ou ministras están colocados nas empresas máis importantes eléctricas. Bueno, non quero dar un mitin, pero mira, somos o que facemos, non é o que dicimos, e diriximos moi directamente ás instancias políticas. Non é falar só o discurso, porque o que realmente somos é o que facemos, e non é siquiera ni o que pensamos ni o que dicimos. Así que, al grano, e xa está ben de confundir a sociedade, perdón. Non quería dar... Grazas. Bueno, eu só quería facer unha pequena reflexión sobre o tema da pobreza en Vigo. Para min é unha cuestión de emerxencia social e de violencia institucional clara, non? Eu teño compañeras que estamos aquí que viviron esa violencia institucional. Bueno, penso nunha cidade cun superávit millonario como temos, unha cidade rica, non se pode permitir que haxa desenfizamentos cada día, que haxa xente que morre na rúa, que teñamos compañeras que se teñen que desnudar por 30 euros no Berbés para poder comer e manter a familia. Entón, todo isto son situacións que a min se me escapa como con vontade política se pode permitir que sigan a suceder. Penso tamén, porque sinalaba Antón, a compañera de Provivenda, do réxime público de vivenda en aluguer, que é unha cousa kafkiana que non exista xa, non? Porque temos a colectivos como a PA traballando día a día para evitar estes desafiuzamentos, e parece mentira que dentro das administracións non se atalle este problema de vivenda cando é unha cousa diaria, non? Non miramos, hai xente aquí que, bueno, sabe ben de despexos e do que é sufrir esa violencia institucional.
Entón, dentro dese fío de violencia institucional que falaba Xose, eu quería preguntarlle a Antón que lle parece como terapeuta o que falaban, comentaban as compañeiras de que se este pensando en retirarlle a risca a persoas que non se sanquen de sair dunha patoloxía adictiva. Que lle parece esa medida? Gracias. Yo creo que, perdona, creo que hubo un malentendido. Yo creo que si no cambió la normativa, si no cambió, es que lo que se le pide a la persona es que haga un intento de mejora, que vaya a tratamiento o que intente algo. Lo que pasa que hay veces que sí, llega un momento, si la persona dice que no, se lo puede quitar. No es una cosa rígida, pero puede pasar. ¿Quieres decir algo, Antón? Bueno, brevemente. A ver, en relación con este tema, unha persona en drogadicción activa que está percibindo recursos das administracións públicas para poder sobrevivir, moitas veces se lles pide ou se comparte a idea xeral de que esas persoas deben poñer da súa parte de que os cartos que reciben das administracións públicas non se vayan a gastar en consumo excesivo de alcohol, de heroína, de cocaína ou de outras sustancias. Porque eso, ademais de ser un problema bastante grave de xestionar, sí que habría unha sociedade que estaría en contra totalmente do mal uso dos cartos da xustiza social empleados para gastos para que non están previstos. Entón, en ese sentido sí que hai que ter moito cuidado como se fan esas cousas. Por eso, eu decía antes, a importancia de que os equipos de atención social sean multidisciplinarios para que haya psicólogos, educadores sociales, traballadoras sociales, promoción de empleo, bueno, todo o que seña que reconduzca algo. Evidentemente, sería inmoral a unha persona en drogadicción activa que se lle suspenda a risga. En xeral, eu penso que non se fai, pero podría haber algún caso que algunha persona a poñan contra a espada ou pared e dicir, bueno, si seguimos así. Ora, de aí a que haya controles por parte das administracións públicas en convivencia cas unidades asistenciales de drogodependencias, eso sería intolerable. Por o secreto profesional, por o dereito a propia imaxe, por unha serie de cousas. O que pasa é que hai veces que hai doentes que si están de acordo en plantexar vou a reconducir a miña vida, o cual non quer dicir que non haya haber recaídas e todo eso, por eso isto sería casi como para outro debate, non? Pero sí que me parece moi interesante de evitar que se sigan estigmatizando as persoas que reciben as prestacións sociales, pero tamén temos que ter en conta que estamos nunha sociedade hipercrítica que precisamente as persoas empobrecidas llevan as chepas continuamente. E se hai persoas percibindo axudas sociales que visiblemente son consumidores de sustancias adictivas, pois é un problema. O que pasa é que tal vez hoxe non convén seguir por ese camiño para non... Pero bueno, é un tema moi importante. Había dos aí. Hola, boas noites. Bueno, miñas preguntas son para Marta. Me interesa moito ese plan que falaxe para familias monomarentais, non? Para nas. Porque verás, eu son divorciada, perdín a miña vivenda, son nai de 3 fillos, fun desahuciada, fun exiliada a Moaña, coa vivenda social da Xunta, e afortunadamente volvo a estar en Vigo. Pero levo 4 anos en paro, estou cobrando unha risga, que empecé a cobrar 3 meses, porque, por certo, me descontan a pensión da miña filla que non cobro, que esa é outra das preguntas, como é posible, non? Que dunha axuda de risga que é mínima, é pésima, que non dá para prácticamente nada, e ainda por riba desconten unha pensión alimenticia. E, bueno, me interesa moito saber pois, ese plan, ¿no? Que tendes para familias monomarentais para nais en exclusión social. Gracias.
Y bueno, este es... Solo un segundo, as 9:05, 9:10. Sí, bueno, esto es un plan que se va a presentar ahora y que se va a poner en marcha a partir del primer trimestre de 2019, y de lo que se va a tratar precisamente es de trabajar con las familias en todos los sentidos, en trabajar sobre todo en el ámbito del empleo, en el ámbito de la vivienda, pues todas esas cuestiones que son necesarias para, como en tu caso, como en tu son de urgencia, estamos de acuerdo, y por eso vamos a dedicar todo esos 119 millones de los que hablábamos a paliar esas situaciones de emergencia como fue tu caso. Yo no sé exactamente, tendríamos que ver, porque esto, la casuística es muy grande, cada persona y cada caso es un mundo, pero tendríamos que ver pues, las razones por las que te has encontrado. Yo creo que en su momento la Xunta pues, te tendió la mano, puede ser en mayor o menor medida, pero estuvimos... Yo tuve que hacer una huelga de hambre para poder... Tuve que hacer una huelga de 4 días de hambre junto con 2 familias más para poder conseguir una vivienda. Si a eso te parece justo, si eso es tender la mano, es cuando ya estás en la calle. Yo no estoy diciendo que sea justo, ni no lo es. menos. No lo es. Y no cubrís las urgencias y nadie debería pasar por esa situación, pero también contamos con los recursos con los que contamos. Y como sabes que aquí, en este ayuntamiento, no hay ninguna bolsa de viviendas de alquiler. No hay nada, exactamente, colaboración cero con la Xunta de Galicia. No se le puede echar yo no estoy echando la... Cuando tenéis viviendas de la Sareb cerradas en Vigo y poniéndolas a la venta y no dándolas a las familias que las necesitan, porque las tenéis. Nosotros, pero esas son por fondos públicos. Claro, esas son para los fondos públicos, pero no son para las familias desahuciadas. Nosotros las viviendas de las que disponemos, las saben, las damos a las familias. No es cierto, y bueno, lo sabéis. No, yo, de lo que yo tengo constancia, a lo mejor las hay y yo no lo sé, pero de lo que yo sé es que las ponemos a disposición de las familias como fue en tu caso. Y muchas veces pues esas viviendas no están en Vigo, desgraciadamente. Hay viviendas en Vigo de la Sareb que las ponéis a la venta. Que lo he visto yo en la prensa hace unos meses. Yo lo desconozco ese tema y... Pues hija... Las viviendas que nosotros tenemos las ponemos a disposición de las familias. Lo que pasa es que en Vigo no tenemos ninguna. Eso es la desgracia. Eso es mentira. Eso es mentira. ¿Cómo? Hay que estar informada. A Eso es contestar estas mentira. preguntas. A venir a un cuerpo como este tiene que venir informada. Porque sabe que le van a hacer esas preguntas. Bueno, yo no voy a decir nada que no se haya dicho ya aquí, pero sí que voy a poner el punto en que la pobreza es multidimensional, es decir, está claro que no se cubren las necesidades básicas y que eso es muy importante, pero luego está la otra parte que se ha dicho, todo el mundo lo ha dicho, que es la parte de la enfermedad, de cómo te sientes cuando quieres llevar a tu niño a una excursión y no tienes 8 euros para pagar el autobús. Esa es la otra parte que quizá en algún momento dado habría que un poco no centrarse solo, que sí que es importantísimo porque además no se cubren las necesidades básicas, pero hay que mirar también la otra parte.